Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información nesta xornada de mércores día 12 do mes de xuño, unha xornada na de hoxe, na radio e na televisión de Cerceda, na que lles falaremos de festas. Esta fin de semana son as festas do San Antonio na parroquia de Cerceda e repasaremos o resto de festas que quedan pendentes aínda por celebrar ao longo desta época estival. Tamén lles falaremos das axudas municipais que están a tempo a solicitalas, lembren, tanto para libros de texto, material escolar, como para transporte escolar. Tamén están a tempo a anotarse os campamentos de verán e recordamos que esta semana está aberto o plazo para reclamacións na listaxe provisional dos admitidos na Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda. Falaremos de novo de cortes no suministro eléctrico nesta madrugada que ven, do verán saudable que xa comenzou na xornada de onte e que están a tempo tamén se queren de inscribirse. Siguen as notificacións das fogueiras do San Xoán e lembramos unha charla informativa sobre hixiene postural que haberá na xornada de mañá xoves. Lembramos tamén a apertura do parque acuático, dos horarios da piscina climatizada ao longo do verán, falaremos tamén de doazón de sangue e de deportes, en este caso Atlética Silva Ordes, con resultados nos campeonatos sub-18. Pecharemos co tempo. As previsións para mañán son de que entra unha fronte non moi importante, pero que sí que traerá posibilidade de precipitacións febles. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de, en este caso, festas, porque esta fin de semana que ven, sábado e domingo, son as festas do San Antonio na parroquia de Cerceda. Será este sábado 15 e domingo 16. O sábado 15 hai misa solemne e na sesión vermú estará a cargo do dúo Reflejos. Pola noite, gran verbena co grupo Bomba e disco Impacto co DJ Bermúdez. O domingo que ven, día 16, hai sesión vermú co dúo Dilema. Todo preparado por parte da Comisión de Festas de Cerceda para o San Antonio. Será esta fin de semana no campo da feira de Cerceda, donde haberá carpa para tamén, en este caso, disfrutar máis, por se o tempo quere impedilo, destas festas. Unhas festas que terán no noso concello máis continuidade, porque as seguintes serán as festas en Queixas. O sábado 22 deste mes de xuño, en Queixas celebran festas con un bochinche que teñen aberto os domingos pola mañán, de 12 a 2, este domingo tamén, para tomar algo e para contribuir nas festas, e logo, o sábado 22, hai misa a 1, misa solene, ás 2 da tarde, sesión vermú, co grupo Atenas, e pola noite, ás 10, verbena, co dúo Dilema e o grupo Atenas. Mais adiante, haberá o San Xoán. O luns 24 de xuño é festivo no noso concello, onde se celebran as cachelas, as fogueiras do San Xoán. Tamén en Xesteda celebran o San Pedro o sábado 29 deste mes de xuño, se celebra en Xesteda o San Pedro. Mais adiante na Silva, o domingo 14 de xullo, se celebra o San Cristobo. E en Rodís, o Carmen en Rodís, será o 16 de xullo. Tamén logo chega o Carmen en Cerceda, que serán os días 19, 20 e 21 de xullo, e o Cochiño o sábado 27 de xullo. Xa no mes de setembro, o Carmen Pequeno de Rodís o domingo 1 de setembro, festas en Queixas, as festas grandes de Queixas o 7 e 8 de setembro, e en Meirama, as festas de Meirama, 13, 14 e 15 de setembro. Tamén en Meirama terán as dores pequenas o sábado 21 de setembro. Estamos tamén nos últimos días para solicitar as axudas para transporte escolar e para material escolar. As de material escolar son axudas que dá o Concello de Cerceda para o vindeiro curso escolar 2024-2025 para gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, de vestuario básico ou de material informático aqueles que teñan o emprego da mochila digital.
decir que a seguinte subvención, a que tamén está convocada para ata o día 18 de plazo, son a de material ou de desplazamento con fin escolar, é dicir, o transporte escolar. Son as axudas que dá o Concello co fin de que a xente poda desplazarse ou teña unha axuda para desplazarse e apoiar os estudiantes que cursen estudios de bacharelato, de ensinanza de réximen especial, de formación profesional ou universitaria, favorecendo o seu acceso aos centros de ensino públicos mediante unha axuda económica para os gastos derivados da utilización de calquera tipo de transporte ou para acceder aos mismos. Tamén o plazo, igual que anterior, remataría o día 18, o día 18 sería o último día. Ambas as dous solicitudes hai que facelas no rexistro do Concello, na planta baixa, de xeito presencial, ou, se queren, por sede electrónica en www.cerceda.org. Na web municipal tamén atoparán as bases destas dúas subvencións e, se queren, tamén poden consultalas directamente nos servicios sociais, na terceira planta do Concello ou chamando por teléfono o 981 68 60 68 polas mañáns. Tamén están a tempo de anotar os seus nenos, nenas, rapaces ou rapazas ou os campamentos de verán que o Concello de Cerceda organiza de novo este ano para rapaces e rapazas que ao longo da época estival podan facer actividades e tamén a conciliación das familias e de alternativa de ocio para eles e elas. Vai dirixido a nenos escolarizados de ata 14 anos e que terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, donde ademais disporán de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde para quen queira. Terán incluído merenda a media mañán e os que collan o horario ampliado terán incluído tamén, en este caso, o almorzo. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal, no Centro Cívico, aínda que tamén farán saídas entre elas ao parque acuático. Van a realizar actividades variadas, como manualidades, actividades ao aire libre, deportes ou cociña. A inscripción está aberta ata o luns que ven, día 17, sería o último día, luns 17 de xuño. Teñen que inscribirse no rexistro do Concello, na planta baixa da Casa Consistorial ou por sede electrónica. Se ofertan 4 quendas de 15 días cada unha. A primeira xa iría do 25 deste mes de xuño ao 8 de xullo, a segunda do 9 ao 22 de xullo, a terceira do 23 de xullo ao 6 de agosto e a cuarta do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e sería de 70 euros para que queira horario ampliado. máis temas. Agora falámosles da Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda, que sacou unha listaxe provisional que poden consultar na páxina web municipal. Lembren que a Escola Infantil, igual que o ano pasado en toda Galicia, son gratuitas. En este caso, evidentemente, hai xa máis demanda. O pasado día 31 de maio foi a Comisión de Baremación e Coordinación e se publicou logo 2 días despois a listaxe provisional de admitidos e tamén a listaxe de agarda para o vindeiro curso escolar 2024-2025. As persoas interesadas poden presentar reclamación que consideren oportunas ata que remate esta semana e, se queren ter máis información, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais na terceira planta pola mañán ou chamando por teléfonos tamén pola mañán o 981 68 60 68. Foron ocupadas 61 plazas. Na unidade de atención de 0 a 1 ano, os máis pequeniños, na quenda de mañán quedan 2 plazas libres e na quenda da tarde quedan 6 plazas libres. Na unidade de atención de 1 a 2 anos, a máis demandada, na quenda da mañán non hai prazas dispoñibles. E na quenda da tarde hai 12 plazas dispoñibles. Queda unha listaxe de agarda de ata 17 solicitudes. Na unidade de atención de 2 a 3 anos, na quenda de mañán queda unha praza dispoñible e na quenda da tarde 17 plazas dispoñibles. En calquera caso, o Concello de Cerceda tamén está pendente da ampliación que xa foi concedida e que xa teñe prácticamente todo preparado para realizar, se chegar a tempo, para o vindeiro curso e eliminar esa listaxe de agarda. Sería na clase de 1 a 2 anos. Como vimos anunciando a semana pasada, estes días está habendo
cortes de suministro eléctrico de madrugada a cargo do grupo Naturgy, que co fin de efectuar traballos de mantemento na rede eléctrica informan que seguirá habendo esta madrugada deste xoves día 13, é dicir, esta noite, esta madrugada, o grupo Naturgy efectuará cortes de 12 da noite a 4 da mañán no lugar de Vilar, en Rego da Iña, en aldea, evidentemente, de Vilar. De 12 da noite a 4 da mañán, cortes esta madrugada. Tamén haberá cortes esta madrugada de 3 da mañán a 7 da mañán, cortes en Meirama, no Brozo, en Feitosa, en Pedamúa, en Picardel, en Río, en Rozadoiro, na Travesía en Gándara e na Picota. Se queren calquera dúbida, poden chamar ao teléfono gratuito de Naturgy 900 333 999. Onte comenzaba a actividade de verán saudable enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas do noso concello. Unha actividade que se leva a cabo na zona do Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial e que vai a ter lugar martes e xoves dende onte ata o 5 de setembro en 2 turnos. Hai un turno de mañán de 11 a 12 e un turno de tarde de 8 a 9. As actividades que se desenvolven son ximnasia de mantenimento, stip, aquagym, yoga, andainas, cachibol, etc. Se alguén quer anotarse, aínda estaría a tempo. Pode anotarse para disfrutar destas xornadas de deporte e de ocio. O precio é de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos e entre 18 e 65 anos pagarán 13 euros o mes para anotarse, para inscribirse na planta baixa do concello. Tamén lles falamos das fogueiras do San Xoán porque ata o día 21 deste mes de xuño está aberto o plazo para notificación das fogueiras do San Xoán. Todas aquelas que queiran realizar fogueiras na noite máxica do San Xoán teñen que notificalas previamente. Poden facelo no Concello de Cerceda por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es indicando a persoa responsable e o lugar onde se vai a facer ou chamando por teléfono o teléfono de Medio Ambiente do Concello, o 881 04 67 76 ou achegándose á terceira planta do Concello, a oficina de Medio Ambiente. Como decíamos, o plazo remata o día 21 de xuño e o Concello únicamente se recollen solicitudes para esa noite. No caso de que queran facer noutra noite, terán que chamar o 012, teléfono de permisos de queima. O Concello tamén publica un bando onde establece unha serie de normas para evitar accidentes e así garantir a seguridade de todos aqueles que participen na fogueira e todos aqueles tamén que sexan veciños da mesma. Insistimos que o 21 sería o último día para notificar as cachelas, tendo en conta que é unha tradición moi importante no noso Concello onde se comunicaron máis de 300 cachelas o ano pasado. Para a xornada de mañán se celebra no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda unha charla informativa sobre hixiene postural. Será mañán xoves, día 13, de 4 da tarde, a partir das 4 da tarde, no propio Centro de Ocio de Cerceda, o mellor dito, Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda do Xeriátrico. A partir das 4 mañán xoves hai unha charla informativa sobre posicionamento e hixiene postural dirixido a familias ou familiares e persoas coidadoras. Está impartida por Mariana Fernández, terapeuta ocupacional, e será no Xeriátrico no Acevedo. É gratuita, pero teñen que anotarse no Centro de Día. Poden chamar o teléfono 981 68 52 09. Este luns pasado abriu unha nova temporada do Parque Acuático que vai a estar aberto ata o luns 9 de setembro de 12 do mediodía a 8 da tarde de xeito ininterrumpido sempre que o tempo o permita. Decir que xa estes días está sendo visitado por excursións de colexos da Bisbarra e incluso de toda Galicia. O tempo está sendo bo, pero a temperatura non é suficiente como para disfrutar o 100% desta magnífica instalación. Os precios se manteñen igual que o ano pasado. Son precios que se manteñen de 10 euros de luns a venres para os adultos
e de 5 a 12 anos 7 euros e de 0 a 4 anos 1 euro. Sábados, domingos e festivos aumenta nun euro o precio. Falamos agora da piscina climatizada de Cerceda, que ao longo do verán vai a ter o seguinte horario. En concreto, no que resta deste mes de xuño, seguirá co horario habitual de 9 da mañán a 9:30 da tarde, e no mes de xuño só será pola mañán, no mes que ven de 9 da mañán a 2 da tarde, e en agosto estará pechada e volverá a abrir en setembro, o 9 de setembro, de 9 da mañán a 9:30. Tamén agora, ao longo deste mes de xuño, está o prazo aberto para a inscripción das plazas concedidas para os cursiños de natación para a vindeira temporada. Hoxe, mércores, día 12, se pode doar sangue na Silva. Aqueles que nos sigan ao mediodía ou incluso na noite estarán a tempo aínda de achegarse ao campo da Feira da Silva e doar sangue. Dende as 4 ata as 9, hoxe, se pode doar sangue no campo da Feira da Silva. En canto aos deportes, continúa competindo a Atlética Silva Ordes en diferentes campeonatos con resultados que, como sempre, destacamos. Esta pasada fin de semana en Vigo, este pasado domingo, día 9 de xuño, se celebraba o Campeonato Galego Sub-18, donde houbo un ouro para Antía Calvo en salto de lonxitude, acadando a mínima B para o Campeonato de España e facendo a súa mellor marca persoal, e tamén obtivo un bronce en triple salto. Por lo tanto, noraboa a Antía Calvo por esa magnífica participación nun Campeonato Galego Sub-18 con medalla de ouro. Tamén houbo 2 bronces para Álex Rey en martelo e en xabalina. Bronce para Álex Rey en martelo e en xabalina. Unha plata para Raúl Gude en salto de lonxitude, que tamén foi finalista nos 100 metros lisos, e unha medalla de bronce para Lara Liste en xabalina. Bronce para Lara Liste en xabalina. Hubo unha medalla de bronce para Tess Chao en triple salto, un 6º posto para Alba García en martelo, con a súa mellor marca persoal, e tamén fai 2 fins de semana en Santiago de Compostela, o 1 e 2 de xuño, no Campeonato Galego de Combinadas Sub-18, hubo unha medalla de ouro, outra máis para Antía Calvo, que de novo destaca. E tamén hubo unha medalla de bronce para Luís Dan, un 5º posto para Raúl Gude, 6º posto para Tesfalle Chao, e, en xeral, magnífica participación de novo de Atlética Silva Ordes. En canto tempo para mañán, un sistema frontal vai afectar a Galicia durante mañán. A partir do mediodía teremos a chegada dunha fronte cálida. Irá deixando un aumento de nubes e orballos máis probables na Coruña e no norte de Lugo. Pola noite chegaría unha fronte fría pouco activa, con chuvias febles prácticamente en toda Galicia, e as temperaturas mínimas sen cambios, mentras que as máximas baixarán no oeste, pero terán un moderado ascenso no leste. O vento soprará do sureste, frouxo no interior, moderado no litoral. Pois con este tempo revolto rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.